Os orzamentos presentados pola Xunta para o 2022 non convencen ao principal partido da oposición. O BNG saíu hoxe á palestra para criticar os datos anunciados polo goberno autonómico. Segundo os nacionalistas, a proposta do goberno de Feijóo é insuficiente e propagandista, apuntando que os investimentos reais no Salnés son de 8 millóns e non de 36. Apenas chegan a 8 millóns de euros e cuestións como os servizos públicos en xeral, a sanidade en particular, o emprego, a vivenda, que son as preocupacións máis importantes da poboación, nestas contas que presenta o Partido Popular non hai nada para solucionar eses problemas. Os nacionalistas consideran que os orzamentos do 2022 continúan coa mesma dinámica que nos anos anteriores, sen aumentar o gasto en servizos públicos a pesar das axudas europeas e do Estado. Non hai ningunha creación de prazas de escolas infantís na comarca, non hai ni un euro para empezar a creación dunha residencia para os nosos maiores na comarca, polo tanto, prazas públicas na comarca do Salnesco, polo tanto, non hai ningunha intención de ningún cambio de modelo dos cuidados por parte do Partido Popular, nin para centros de día, que tamén é unha das actuacións moi demandadas. De feito, dende o BNG sinalan que os investimentos en sanidade aínda son máis baixos. Aínda ten 2 millóns de euros menos que no ano 2021, cando se verificou que non se solucionaron os problemas, senón que aumentaron os problemas da atención primaria. Polo tanto, non hai partidas para aumentar o persoal, para incorporar novas categorías, para abrir consultorios, como é o caso de Paradela ou como é o caso de Vilaxoán, para garantir a atención pediátrica, para aumentar persoal para sustitucións. A parlamentaria tamén lamenta que os orzamentos non dean solucións a problemas vitais na Ría de Arousa, como é a loita contra as verteduras e a falta de produto nos bancos marisqueiros. Vemos como en febreiro a conselleira anuncia que en Vilagarcía se van a investir 33 millóns de euros para unha nova depuradora e proxectos de saneamento, e logo chega a hora da verdade, que son os orzamentos, e encontrámonos con que solamente aparece unha partida de 1.600.000 euros para a mellora do sistema de saneamento en Vilagarcía, que non aparece a EDAR, que non aparece tanque de tormentas. Dende o BNG consideran que os orzamentos non responden ás necesidades da poboación, especialmente as derivadas da pandemia. Por iso, presentarán diferentes enmendas para que se aumente o gasto no Salnés en sectores vitais como é a sanidade, a educación e o mar.